O proxecto Batea en Tierra converterá o aspecto da Praza do Mar e a súa contorna no Sanxenxo do futuro. Así se referiu o alcalde da vila ao deseño gañador do concurso Ideas para a remodelación do Porto Deportivo de Sanxenxo, no que hoxe se deu a coñecer a proposta gañadora. O proxecto ganador é un proxecto que se chama Batea en Tierra. Esa Batea en Tierra son Paredes e Pedrosa, ou Pedrosa e Paredes, uns arquitectos de Mariz que parece ser que conocen moi ben Sanxenxo porque veraneaban por aquí en algunha ocasión. E foi o proxecto ganador. Eu estou moi contento como alcalde porque creo que vai a marcar un antes e un despois de toda esta zona daqui. Segundo o alcalde, o proxecto marcará un antes e un despois na vila grazas ás súas tres grandes actuacións. Porque ten tres actuacións moi importantes. Unha delas é a remodelación toda do edificio de capitanía, porque, bueno, pues eu creo que non corresponde aquele edificio ao que ten que ser o Sanxenxo do futuro. Tamén o encontro entre a villa de Sanxenxo e a Praza do Mar, a gran praza, que agora hai un anfiteatro, por digamos que aparece un xardín moi bonito e fai un encontro moi ameno, moi natural. E por outro lado está o que é un bráculo, que é unha zona onde vais a generar sombras, se van a poder facer eventos, e que ten un cerramiento por de cristal, e con madeira nova, madeira galega, que nos gusta moito, que estamos encantados. Ao concurso presentáronse 35 proxectos, dos cales 10 foron seleccionados para a final e hoxe coñecéronse os tres favoritos. Cada un recibirá un premio diferente. O primeiro leva 30.000 euros a máis a redacción do proxecto, o segundo leva 10.000 euros e o terceiro 6.000 euros. E os outros 7 levan 3.000 euros cada un. Foi un concurso, creo que moi importante, participaron profesionales de toda España, de moito peso, de moito calado, de moitos profesionales, e varios delos con varios premios de arquitectura en España. A proposta gañadora ten un presuposto de case 11 millóns de euros, unha cantidade que cubrirá íntegramente Nauta Sanxenxo.